Quenda de facer balance do primeiro ano de mandato para Rafa Domínguez. O vicepresidente provincial leva este tempo á fronte do Museo de Pontevedra e non dubida ao sinalar unha das súas principais apostas, modificar o proxecto de rehabilitación de Santa Clara. Lo reformulamos con una única premisa, que es la de mejorar la protección de los jardines y del bosque de Santa Clara. Esos 8.000 metros cuadrados que están en el centro de Pontevedra, esos jardines que llevan 400 años cerrados, pasen a formar parte del paisaje de los pontevedreses y que todos los pontevedreses puedan acceder y participar gratuitamente de estos jardines. Outro dos fitos da súa xestión, segundo Domínguez, foi mudar a dirección do museo. Incorporou a Ángeles Tilve como directora e a Farto como directora de xestión. Yo creo que han dado ese punto de dinamismo que era fundamental para que este museo se convierta en lo que tiene que ser, que es un faro de la cultura de la ciudad. Y quiero reiterar mi agradecimiento a todos los trabajadores, porque de verdad que los estamos sobrecargando y yo soy consciente de esta situación. En estos momentos podemos decir que estamos trabajando al máximo de nuestro rendimiento. Sobre o museo explicou que se realizaron melloras na accesibilidade e dixitalización, tamén nos contidos. De feito, a semana que vén inaugurarase unha mostra que, segundo Domínguez, será a máis importante dos últimos 20 anos en Pontevedra, a Era das Fábulas. Para todos los pontevedreses. No voy a repetir, pero pintores de primerísimo nivel mundial van a ser expuestos en Pontevedra para que todos los grandes, los mayores y todos los pontevedreses puedan participar. A recuperación da Bienal de Arte de Pontevedra é o último reto sinalado polo vicepresidente. A cita celebrarase en 2025, despois de 15 anos de ausencia, co título Volver ser humanos ante a dor dos demais. Les puedo asegurar que va a ser la bienal más importante y la mejor bienal que se ha hecho hasta la fecha, que nos estamos encontrando, y por eso todavía no podemos dar el presupuesto definitivo ni orientativo de la bienal, con un bendito problema, y es que artistas internacionales contemporáneos de primera magnitud mundial nos están A boa relación co Concello de Pontevedra, os avances na rehabilitación dos edificios centrais do museo ou a posta en marcha dunha nova excavación no xacemento da Lanzada son outras das cuestións que destacou Domínguez da súa xestión neste ano de mandato.